isto non pode seguir así. Traballamos demasiadas horas, non corresponde cos contratos que temos. Traballar no SACE, sufrir acoso, sufrir amenazas, ter xornadas que non sabes cando vas a empezar e cando vas a acabar. Vivimos duelos e tratamos con persoas en situacións de enfermidade e discapacidades importantes. No noso caso, son pacientes psiquiátricos e non nos protexen ante ese tipo de riscos. Verbal, psicológicos, non ter axudas técnicas para levantar un usuario. Se levamos moitos anos, a maior parte estamos todas lesionadas. E as que traballamos todo o ano estamos permanentemente enfermas, coller unha baixa é un artículo de lujo. Na nosa residencia hai un antes e un despois dunha baixa. Sempre é motivo de persecución. Con fillos a cargo, hipotecas, préstamos, comer, vivir. Me encantaría facer un trueque deses. Eles pasan a cobrar o meu e eu o deles. A ver se siguen opinando o mismo. Temos uns salarios moi pequenos, moitas de nós ni siquiera chegamos ao salario mínimo interprofesional se non fose polos complementos que temos. Chegou o momento de plantarse, porque se seguimos así, nunca vamos a ir para arriba. O importante agora é loitar. Se consigue nada se non facemos algo de loita. Que hai que loitar por dignificar o noso posto de traballo. Considérase que temos que coidar por vocación polo mero feito de ser mulleres. Pero bueno, que a vocación non se come e nós temos que ter salarios dignos e hai que dignificar esta profesión. Basta xa de tanta pobreza no sector. As mulleres unidas podemos conseguir moitas cousas. Si temos que pelear todas a unha, se todas salimos á calle, non poden con nós.